Viaxemos ao século XIII, á corte de Afonso X Sabio. Unha miniatura que ten os ograres aquí e os curas, ¿no? Pues hai catonsura, monses e tal, do outro lado. Pois como cantándolle melodías e el, pois, cos seus amanueses, claro, non el directamente, pero dirixindo o seu proxecto de recopilación de miragres que andaban por aí, poñéndolles esas músicas. Entón, eu vexo aí o xérmolo da fusión, porque, desde o meu punto de vista, os ograres veñen do repertorio tradicional, e logo temos os monses que representarían o repertorio culto. En esa corte unha asidua era María Valteria, a quen está dedicada esta cantiga de escarnio. Pouco se sabe dela, que era de Betanzos e que foi víctima do maldicer dunha dúcia de cantigas. Sería unha soldadeira? Traballa ou anda por a corte de Fernando III Santo e despois de Alfonso X. E a miña pregunta é, que fai esta muller sempre polo medio, no? E aparecendo en cantigas de outros ograres e trovadores que andan polo camiño, ela algo faría ali, porque mulleres seguro que había moitas, prostitutas, cortesanas ou como elles queras chamar, seguro que había moitas, pero con nome, apelidos e repetido en tantas cantigas, pois pues, como María Valtera non hai.